cuenta y demás. Bueno, muy buena noite a todos e a todas. Tendo en conta que esta é a última intervención da xornada, non me gustaría rematar a sesión sin facer un recordatorio ao xoito do Airbus, que hoxe comeza un xuicio por simplemente estar nun piquete de folga, non? No que é un atentado claro contra o dereito de folga que teñen os traballadores deste país e un novo paso nas políticas de represión da loita obreira, non? E, por tanto, o noso saúdo e o noso respaldo aos compañeros que se ven nesta situación esperando que pronto se retiren os artigos do Código Penal que criminalizan a loita obreira.